Daquela. A maioría comprou isto case dende ese medo de non podo falar contra isto. E a proba somos moitas persoas que sufrimos esa, non sei se censura, pero si ese calar as nosas voces. É dicir, non se nos está escoitando. Hai pouco en Twitter, destes de relevancia, en Galicia, Mario Brión. En relevancia, enténdase, unha persoa pública. Díxome a min directamente que todo o meu Twitter era transfobia, ou cando aquí, en Carballo, no Pazo da Cultura, dende o escenario, se di, hoxe aquí hai unha persoa que usa as súas redes para difundir mensaxes de odio. Ou seja, ese momento no que digo, non, eu quero dicir, eu quero que se senten comigo, eu quero expresar todo isto. Non porque é odio. Sabes, é que non te queren escoitar, non hai unha apertura á reflexión, non hai buscar puntos medios, non hai revisar que hai cousas que están mal. Home, tanto como censurarte, evidentemente, eu podo falar, sigo nas redes, hai moita xente que calou. Cando se nos ameazou, incluso dunha forma case velada, no Praza Pública, creo que foi, cúmprese, creo que era un ano da lei trans, hai persoas en Twitter, non? Como que se dicía que se estaban analizando todas esas mensaxes, porque a lei recolle que hai xente que calou por medo. E unhas poucas persoas, porque, a ver, eu estaba aí, e ti cando les isto dis, a ver, calquera cousa. Dis, pois eu vou falar. É máis, eu estou disposta a que se realmente usan calquera destas cousas e teño que acabar nun xulgado, vou acabar. Vou acabar e incluso houve un momento no que pensei, mesmo sería positivo, non? Poder dicir, pois si, eu estou dicindo isto,